Isto que llevou a contar sucedeu a min no 11 de maio de 1976. Eu levaba moitos anos solicitando unha casa, pois o meu marido era policía local e sempre lle daban disculpas. Un neno veciño noso chamoume e díxome que viña o ministro da Vivienda a Ponteverde, que lle fora a pedir a casa. Pero ao ver que viña o alcalde e miroume, díxenlle a miña veciña: nos van a votar. Nisto chegou un señor, nos preguntou que facíamos ali e nos dixo que tiñamos que irnos, que porque iba a chegar o ministro, non podíamos estar ali. Eu díxenlle: que ten o ministro que non teña eu para poder falar con ele? Vendo que non nos convencía, foi adentro do goberno e mandou a 4 policías nacionales. De repente viñeron os motoristas tocando as sirenas e a miña veciña preguntoume: cal será o ministro? Non podíamos movernos porque os policías tiñan diante con fusiles. Lle pedín a Dios que me iluminara, entonces gritei: señor ministro, pode falar 2 minutos con usted? Formouse un revuelo e veu o secretario xunto a miña e preguntoume que me pasaba. Expliqueille todo e dinlle todos os papeles que levaba encima. El díxome: mañán vaya usted a Vivienda, que seu caso queda solucionado. Aún así tardei 4 anos máis de escribir ao ministro e ao rei, cuyas cartas presento aquí para que vexan que digo a verdade. As comunións de antes eran moi sencillas. Ao final se celebraba con chocolate e con churros. Na miña comunión regaloume a miña madriña, que me quería moito, unha cadena de ouro. E meu traxe da comunión me truxeron de Santiago. Era un vestido de monxa, un vestido reto e un velo que recollía o pelo. A comunión fíxena no Colexio das Doroteas, no 15 de maio de 1938. A comunión foi pola mañán e levanteime moi nerviosa, posto que facer a comunión era para mí algo moi especial. As fotos facíanse na víspera do gran día. A miña madriña me levou a facer as fotos na víspera. O vestido saqueino a noite, despois de andar todo o día, todo un lado para outro de a casa, a miña madriña e outros familiares. Xoguei con el toda a tarde. Finalmente, pola noite, estaba moi cansa e que non dormín en toda a noite anterior, e dormín aquela noitiña.